base dos Rosales, máis na Eira, a peza que vimos de escoitar agora, imos a rematar coa danza do molete, tamén outra das que podemos saltar nunha celebración como esta. Nada, antes de acabar rapidamente, reiterar, moitas gracias por ter vindo aquí, moitas gracias tamén ao Centro Cívico de Monte Alto e a todo o seu personal pola súa amabilidade que con nos como sempre, e emplazarvos para o 1 de junio, que será no Centro Cívico dos Mallos, o fin de curso das escolas. E bueno, xa correndo, porque senón eu creo que ese molete vai empezar a pesar moito.